causa, fronte a 11.000 por homicidios. Queremos poder ser libres para circular pola noite, para andar soas polas rúas, para separarnos das nosas parellas sen medo a que nos maten. Estamos fartas da violencia, mas tamén da resposta das institucións das agresións machistas. Exiximos que a lei galega de violencia de xénero sexa efectiva. Exiximos recursos e un compromiso de vontade real para acabar co terrorismo machista. Non queremos máis mulleres asasinadas. Non queremos pésames. Non queremos minutos de silencio. Non queremos loito. Queremos que non haxa ninguna muller máis asasinada. Estamos aquí para amosar a nosa raiva contra a violencia machista que nos asasina, para que toda a sociedade entenda que é a nosa vida que está en perigo, que non lles pertencemos, non nen nos nen a nosa vida a ninguén, que podo ser eu a próxima, ou pode ser ti, que non imos ficar caladas, que seguiremos saindo a rúas tras cada asasinato machista. Farémolo todos os días que sexan necesarios, exigindo xustiza, loitando pola igualdade e polo respeto, contra os valores patriarcais que perpetúan e consolidan na sociedade esta violencia que nos atravesa.